A Deputación de Ourense, a través da Área de Benestar, desenvolveu no Pazo de Guizamonde, sede de Proxecto Home en Ourense, unhas xornadas de traballo dirixidas aos profesionais dos servizos sociais comunitarios dos 91 municipios da provincia menores de 20.000 habitantes. Pois nos pediron que lle damos visibilidade, a estas actuacións, a este lugar, porque é un lugar que cura, é un lugar que recupera. E, polo tanto, nos, evidentemente, collemos ese guante e xa estamos facendo o posible ahora mesmo cunha xornada importante, unha xornada, ademais, que chega prácticamente a todos os concellos e a todas as mancomunidades, e, polo tanto, nos parece que é de xusticia facelo e de aí esta explicación. O obxectivo da xornada de traballo da Área de Benestar foi compartir coñecemento e experiencias relacionadas coa transformación dos servizos sociais a través da innovación, a digitalización e a interconexión, así como para presentar as novidades dos programas 2025 xestionadas desde a Área de Benestar. Efectivamente, a Deputación ten como obxectivo fundamental o colaborar cos concellos, esa é o obxectivo fundamental, a cooperación cos concellos, pero fai moitísimas cousas máis. E, dende logo, creo que como ourensáns, unha das labores máis importantes que fai a Deputación, ou unha das áreas máis importantes que temos, é, sin dúbida, a área de benestar. A área de benestar que aglutina todos os proxectos de carácter social que leva a cabo a institución e que, por lo tanto, que nos vai a permitir unha mera enumeración dos mesmos, nos vai a permitir, efectivamente, ter en conta o grado de actuación que levamos a cabo. Menor subliñou que o programa de entidades sociais da Deputación incrementarase neste 2025 ata os 300.000 euros, que se suman ao programa de axuda a infraestructuras no terceiro sector e que implica un investimento de 1 millón de euros permitindo cooperar con éxito coas entidades sociais da provincia.